o punto 6 da moción de denegar a anulación da tarxeta sanitaria. Ten a palabra María. Boas noites a todos e a todas. A moción está relacionada coa anulación da tarxeta... Boas noites, como dicía, a moción está relacionada coa anulación da tarxeta sanitaria que se está dando en determinados casos. A polémica xurdiu canto moitos pacientes acudían a solicitar ben unha cita médica ou acudían á farmacia a recoller os seus medicamentos e se enteraron ali de que a súa tarxeta fora dada de baixa e que ademais estaba producindo unha desactivación masiva de tarxetas sanitarias e sen previo aviso. A excusa é a de realizar un trámite burocrático como consecuencia da entrada en vigor da orde do 5 de setembro de 2011 que actualiza o procedemento para o recoñecemento do dereito á asistencia sanitaria por parte das persoas sen recursos económicos suficientes, coñecidas como PSR, e das persoas que se atopan en situación de desemprego e esgotaron a prestación, coñecidas como Código 29. Para aquelas persoas sen recursos e desempregadas que solicitaron a tarxeta despois do 29 de setembro, data na que entrou en vigor a orde do 5 de setembro a que acabo de facer referencia, só se recoñece a asistencia de urxencia ou emerxencia, agás no caso de menores e mulleres embarazadas que manteñen estes dereitos. Polo que poden ir ao servicio de urxencias, pero non teñen dereito nin a pedir citas ao seu médico ou médica de cabeceira, non van ser consultados por un especialista, non poden, polo tanto, programar unha revisión, nin se lles pode expedir unha receta polo sistema informático. Isto é un grave problema, evidentemente, para aqueles enfermos e enfermas crónicos que non poden suspender o seu tratamento. Ademais, no protocolo, as persoas sen recursos que solicitan a tarxeta sanitaria serán clasificadas como privados e se lle fará asinar un compromiso de pago de asistencia urxente realizada. Esta situación se vai a manter mentre non se tramite a nova tarxeta. Ademais, non se está dando ningún tipo de justificante mentre duran os trámites, polo que non se pode evitar perder o médico ou médica e non se pode, como decía, nin recibir tratamento nin atención hospitalaria. A espera pode chegar a ser ata de 10 meses e o número de afectados é moi elevado. E pola gravidade destes feitos presentamos a seguinte moción. Moción do Grupo Municipal do BNG sobre a anulación da tarxeta sanitaria ás persoas desempregadas e persoas sen recursos económicos. O día 9 de setembro de 2011, a Consellería de Sanidade da Xunta de Galiza publicou no Diario Oficial unha orde na que se regula o dereito a acceso á asistencia sanitaria para as persoas sen recursos económicos suficientes e para as persoas desempregadas. Posteriormente, remitiu aos centros de saúde un protocolo de traballo para a posta en marcha da devadita orde. Neste protocolo indícase, textualmente, dende a entrada en vigor da orde, as persoas sen recurso que soliciten a tarxeta sanitaria teñen dereito á atención de urxencias e emerxencias, polo que ante a solicitude dunha atención urxente é necesario dar unha alta rápida no aplicativo con documentación acreditativa privado, previa busca do cidadán na aplicación. Sempre se lles entregará o modelo de compromiso de pago para que o asinen, escribindo a man, mentres non estea preparado o modelo de aplicación, o seguinte texto. Persoas sen recursos económicos suficientes en tramitación, só asistencia, urxencia e emerxencia. Segundo se indica no texto literal reproducido, as persoas afectadas só teñen dereito, previo compromiso de pago, á atención de urxencias e emerxencias, é dicir, perden o dereito á sanidade pública universal, fican sen médico ou médica de cabeceira, sen probas diagnósticas nin especialistas, non teñen, en definitiva, asistencia sanitaria completa. Estas persoas quedan tamén sin asistencia farmacéutica ata que volvan a ter todos os papéis en regra para volver a estar de alta. O proceso de clasificación das persoas afectadas nunha nova categoría non pode conlevar a desactivación dos seus dereitos sanitarios, e menos en recibir información por parte do goberno galego do que está a suceder. Todas as persoas afectadas terán a obriga de solicitar unha tarxeta de persoas sen recursos, mais esa solicitude pode tardar en aprobarse entre 8 e 10 meses, polo que durante todo este tempo permanecerán sen asistencia gratuita. Esta orde está totalmente injustificada e inhumana e desoladora, xa que vulnera os dereitos básicos da cidadanía e rompe os principios de universalidade e equidade da sanidade pública. O Goberno do PP na Xunta de Galiza está a levar adiante unha serie de medidas que pretenden a privatización
e o desmantelamento da sanidade pública no noso país, como demostra a reducción de persoal sanitario mediante a non cobertura de baixas e xubilacións, a reducción de consultas e a actividade nos quirófanos na quenda de tarde, o incremento dos concertos privados, a entrada de capital privado no financiamento dos novos hospitais ou o recorte de 237 millóns de euros no orzamento da sanidade pública. Por todo isto, propoñémoslle ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Instar a Xunta de Galiza a 1. Retirar de xeito inmediato o protocolo que desenvolve a orde de 5 de setembro de 2011, publicado no DOGA no 9 de setembro. 2. Restituir todos os dereitos das persoas que foron prexudicadas polo mencionado protocolo, reactivando as tarxetas anuladas. E 3. Evitar que os cambios burocráticos que se deben realizar repercutan no exercicio dos dereitos sanitarios da poboación galega, no año 24 de novembro de 2011. Intervención. Bueno, en primeiro lugar, tenho que dicir que o noso partido tamén está presentando por toda Galicia mocións moi parecidas a que trae aquí o BNG. Neste caso, cando nós íbamos a presentar a nosa, xa había publicado o BNG, parecíanos estúpido. Como se fixo unha vez, no ano pasado, presentar dúas mocións iguales, por iso non presentamos a nosa e vamos a dar apoio a esta moción. Cando empezaron a trascender a opinión pública que certos usuarios dos Sergas tiñan deshabilitado as tarxetas sanitarias, pois eu pensei, en primeiro lugar, algún error informático que hai por aí, algunha tarxeta que se quedou atrás. Hasta que, efectivamente, personas que teñen no entorno me confirmaron que non é que fuera casual, é que tiñan as tarxetas sanitarias deshabilitadas. Entonces, cando parece que toca máis cerca, un toma máis razón do problema e empeza a pensar que de error informático nada de nada. De error informático nada de nada. Isto non é máis que unha proba e un experimento dos que tanta gala fai o señor Feijóo, que demostran como concibe o Partido Popular a sanidade pública, que a concibe como un sistema de beneficencia que tan bo resultado lle dou no pasado. En todo caso, repito, los recortes non son para todos. Seguro que onde hai recortes para uns, aparecen para outros oportunidades. Estou seguro. A ver, todos los usuarios sanitarios, con independencia de la situación en la que se encuentren en el régimen correspondiente del sistema de la seguridad social, tienen asegurada la cobertura sanitaria en cualquier punto de la red del Servicio Galego de Salud. Nadie pierde el derecho a la asistencia sanitaria gratuita. Cualquier afirmación en este sentido solo pretende confundir. En las bases de datos de la Seguridad Social del Estado aparecen como sin asistencia las personas que perdieron el derecho a la prestación por agotamiento del subsidio de desempleo. Para evitar que estas personas quedaran sin cobertura sanitaria y los trastornos a los trabajadores en esta situación de discontinuidad, la Consellería de Sanidad, gobernada por el Partido Popular, creó el Código 29. Mediante el cual desarrolló y creó varias vías para no dejar sin prestación a las personas que pierdan la asistencia sanitaria por la legislación de la Seguridad Social. Para facilitar la tramitación a los gallegos residentes en Galicia, la Consellería lo está tramitando de oficio. Son los propios usuarios los que se deben acoger a las vías de personas sin recursos. Se ha dado el caso de que hay personas que por no utilizar la tarjeta sanitaria, es decir, por no necesitarla, cuando la han ido a usar se han dado cuenta de que en situación se encuentran. Eso no significa que en ningún momento estén exentas de la asistencia sanitaria, repito, gratuita. El tiempo de tramitación es el mismo que en cualquier otro caso, por pérdida, extravío, cambio de médico, cambio de dirección, etcétera, etcétera. Y en ningún momento queda la persona sin asistencia médica. Bueno, que o mesmo tempo de tramitación existe por unha pérdida, pero neste caso me parece que o número de casos que afecta é muitísimo maior, e é certo que aínda que intente neste momento xa se este recuando e se intente volver a activalas,
existiu un tempo e hai xente que xa o padeceu, ter que ir a buscar o seu tratamento a Cáritas ou a Cruz Vermella, casos que coñezo persoalmente, por non estar cubertos debido a que a súa tarxeta sanitaria estaba inactivada. Leo como exemplo un que aparece na Voz de Galicia do venres 25 de novembro de 2011. Nos han dejado totalmente desprotegidos. Mientras la Xunta acelera los trámites para activar de oficio las tarjetas inoperativas, los usuarios afectados pasan un mal trago. No solo al descubrir que estaban de baja en el sistema, sino porque no saben cómo solucionarlo. Juan, nombre ficticio, prefiere no revelar su identidad. Lucense de 50 años, él y su mujer de 45 llevan en paro más de un año. Tienen 2 niños pequeños. Hace unos meses él sufrió un infarto como consecuencia de la angustia y desde entonces está muy enfermo. Meses atrás acabaron las prestaciones económicas. La situación se agravó hace unas semanas cuando el hombre fue a la farmacia a buscar sus medicinas y le dijeron que su tarjeta sanitaria había sido anulada. El médico de cabecera le dio una opción: incorporarse al seguro de un familiar, pero no es posible. Mientras el problema no se resuelve, lamenta que la familia esté sin cobertura y solo la medicina, una de las medicinas, cuesta 60 euros. Este é un exemplo, podría estar lendo moitos máis que aparecen neste mesmo xornal e noutros xornais. Dicir, o problema non sabemos se é un problema que ven de Madrid ou un problema aquí, pero desde logo quen ten a capacidade de activar ou desactivar as tarxetas sanitarias e o Sergas. Quero repetir a intervención do inicio deste pleno. Estou seguro que é a última vez que usted lle bota a culpa ao goberno central de algo que pase na sanidade pública. Señora concelleira, as competencias que ten o Estado en materia sanitaria son escasas, moi escasas. En todo caso, todo o que compete á expedición, mantenimento, activación, desactivación e todo lo demás, catálogo de medicamentos, casi incluído, compete ao Sergas. Se hubo un erro, un experimento ou o que fora, foi algo que foi parido en Galicia e creo que foi infelizmente parido, está sendo restituído. A ver canto tempo dura o sistema actual para que isto pase a ser o sistema público de beneficencia, que tamén lle vai. Yo, por mi parte, vuelvo a repetir que es la Seguridad Social la que automáticamente da de baja a las personas que pierden, que se quedan sin subsidio, y es la Consellería de Sanidad la que activa el Código 29. Son muchas las personas, vuelvo a repetir, que por suerte no necesitan ir al médico y no necesitan usar su tarjeta sanitaria, las que tardan en darse cuenta de cuál es su posición en ese momento. Porque son ellas mismas las que tienen que decir que se encuentran en una situación sin recursos. Por eso se dan casos como el que acaba de mencionar la concejala del Bloque Nacionalista Gallego. En todo caso, sea de Madrid, sea de Galicia, en Moaña existe unha preocupación por a corporación. Por lo tanto, dunha parte ou doutra, o que temos que facer é velar polos intereses dos nosos vecinos, que é o peso que é o máis importante, e para iso estamos os... Pasamos entonces a votación, se non hai máis intervencións. Votos a favor da moción? Votos a favor. Votos a contra? No va a favor. Bien.